equipos. Tras la victoria balsámica en Manresa, agora chega Sar o Fuenlabrada e cunha baixa importante. Popovic lesionouse nesta xogada no partido ante Valencia. Rotura fibrilar e un mes de baixa. O croata é o xogador franquía dos madrileños. O Obradoiro non ven esta baixa como unha boa nova. Cuando un equipo sabe que falta un jugador importante, hay otros jugadores que dan un paso adelante muchas veces y te hacen que cosas que no contabas con ellas te hacen sufrir mucho. Non está o río Natura Mombús para máis sufrimento. Despois de moito tempo, volve a sorrir. Cambian las caras, ¿no? Cuando ganas, pues te cambia la cara un poco. Estás mejor de cabeza. Bueno, estamos mejor ahora mismo. Triguero, con sus 11 rebotes, foi fundamental na primeira victoria da temporada lonxe do Sar. E aposta por manter a mesma receita ante Fuenlabrada. Si defendemos e conseguimos parar, rebotear bien y jugar un juego alegre, un juego divertido, para nosotros creo que nos viene muy bien. Os de Moncho Fernández perderon a primeira volta en Fuenlabrada con algo de polémica logo dunha falta non asubiada a Santi Justa nun rebote. En Obradoiro confían no factor motivador que supuxo o triunfo en Manresa para recibir o Fuenlabrada. Leva 7 vitorias o equipo de Moncho. Din que con 11 ou 12 estará salvado. Gañaron por fin e ademais gañaron fora. No Obradoiro recoñecen que sacaron un peso de enriba. Ganar sobre todo. Al margen de ganar fora, que tamén así se muere mordoca, morta rabia, non? Pero ganar sobre todo, claro que ayuda mucho. E levanta mucho ánimo. O equipo volvo xar contra o Fuenlabrada, a pola oitava vitoria. O ano pasado a permanencia estivo en 11 triunfos. Se cadra este ano está máis barata. Dicir que vai estar en 10, en 12, que seña barato ou caro. Que é moi caro, porque nos leva moito, moito traballo e costalle moito, moito a afección que paga, por exemplo, os abonos máis caros da Liga. A afección está a disfrutar con Santi Justa. Con 18 anos é o xogador español con máis proxección. Nos últimos anos hai poucos jugadores jóvenes que hayan tenido ese impacto. Eu creo que tiene un futuro esplendoroso. As vitorias curan todo. Esta semana non hai lesións. Cos seus 23 puntos en Manresa, o Obradoiro recuperou o mellor Ángelo Caloiaro. O italoamericano tamén quedou feliz coa vitoria. Pero entende que non se pode parar aí. Mañá no Sar, o Obradoiro bátese co Fuenlabrada, sexto clasificado. It's just one win, and so we gotta come back this week and practice just as hard as we've been practicing and fight as hard as we can again on Saturday. Caloiaro é o xogador que bota máis minutos na pista de toda a liga. Xoga unha media de 30 minutos por partido e parece que non lle pesan moito. I mean, I take a lot of ice baths. I don't know. I guess I take a lot of ice baths to get treatment, but I feel fine. En Manresa someteuse a unha auténtica tunda física.